Si que vin, era un club máis profesional. Aquí, bueno, había déficit de cousas que ali, pois, por exemplo, en Compostela, pois, que xa veías outra cousa. Bueno, Arenteiro é un club moi próximo a Ourense. Sí. O viviches da mesma forma, tamén moitos máis cambios que en Compostela, algo menos. Estaba ben visto, como digamos, e a verdade que bueno, nunca me fun por circunstancias, pero bueno, eu quería estar aquí e seguir co clube da cidade no máis arriba que eu rematei en Club Deportivo Ourense, fun ao Compostela, estuve en 2 anos. O primeiro ano sí que, bueno, foi un cambio, a verdade, porque a parte viña de estar sempre na casa, a vivir fora, aínda que fora en Santiago, pois é un cambio. E, bueno, decidiron que deixar o morrer como club e, bueno, foi un pouco... Eu teño moitas cousas que podería decir, pero